A miña paixón pola palabra, pola escritura é moi temperá. Foi a miña verdadeira vocación vital, podo dicilo a estas alturas, aunque me dediquei a outras tarefas como o ensino e a afección menores. Vou ler fragmentos de dous textos últimos, ou xa non tanto, da novela Mentras a erva medra, Premio Blanco Amor 2006, e que a nota editorial define así, con bastante acerto: novela na que se cruzan en conxunción coral e sobre un ritmo jazzístico de fondo tres xeracións que dialogan e debaten. O fragmento que vou ler, que é central na obra, evoca este cruzamento a través do narrador e a través do fillo. O narrador fuxindo con destino a Suíza, a terra prometida de tantos dos nosos paisanos, e Massachusetts, onde el vai tamén movido pola paixón da música. A dos perdedores é sempre a mesma historia, unha fodida historia que case nunca acaba tendo éxito ou non acaba ben. Todo depende do fado que te colle ao naceres e de como ti saibas dominar o teu fado. A uns botanlle sal como aos coxiños cando veñen ao mundo, e a outros xa os enterran en cal vivo. Non vistes nunca como ferve o cal vivo? O tío de Lobradas, seica por roxo e máis por diverxente, soubo ben como ferve e como queima. Vos vivistes, tivestes máis sorte. Creo que vos botaron, como a min, unha presa de sal non ben nacestes. Tede a sorte de non serdes rematados aos tratantes igual que a maioría dos coxiños. Xosé e Lisardo botáronlles aos netos cando abriron os ollos unha presa de sal para que non se aceden nin se oxiden na vida e para que conserven intacto o don de linguas e non tatexen nin se volvan mudos. Ti fuches carne de trato e de recría polas rúas de Europa farturenta, con coches rechamantes e con casas noviñas e lustrosas. Vías pasar os avións por riba, ronfando como fan os señoritas. Quen coñece de bichos entende ben o trato que os tratantes do mundo fan coa xente. E ti criácheste nas terras de Valverde e sabes ben do tema. Por iso falas disto. Deus ampare aos becerros, e a xente, Deus lampare. Miguel, como fixeches en Suíza sin casemente saber o francés? Do idioma non se ocupan grande cousa, ensínanche traballo, e o idioma do traballo é o mesmo en todas partes. Tamén con Paio trataron algo en Massachusetts os amos traficantes da clasista Massachusetts, iso que aquí lle botáramos sal por 2 veces para que lle durara 5 anos polo menos. Gústache o sal? Amárgame. Aí tes. Tamén a vida amarga e só se atura se leva un pouco sal. Xa entendo. Era aínda pequeno, máis pequeno ca ti, cando fuxiras en percura da terra prometida. A súa nai partíaselle a alma vendo como se lle ia detrás da cristaleira do aeroporto, como troita perdéndose polo espello da auga, confundida na auga. El cara a Massachusetts, ti destino a Xenebra, a túa nai tamén pingara o moco de bruzada en Valverde mentas ataba trigo. Meu anxo é moi pequeno para ir só polo mundo. Así tamén aprende, deixa-o ir, que voe polos dous. Só quen se sentiu só
algunha vez no medio do cemento do mundo, sabe o moito que manca a soidade e a durendo camiño. Por iso doen tanto a emigración e os éxodos. Sabes que a Paio lle doía e a ti doíache, pero disimulábamos. Era un neno, claro que era un neno, sen os golpes da vida e sen defensa, pero a ilusión podía moito máis. O soño e as arelas da música imposible que lle fervía dentro podían contra todo. Estuda ben e escribe canto poidas. Aplicareime, non vos preocupedes. Voo de Iberia 2520 con destino a Madrid. Señores pasaxeiros, efectúen o embarque pola porta 7. Non esquezan os obxetos persoais nin os bolsos de man. A compañía Iberia non se responsabiliza da súa perda. Grazas e boa viaxe. E o avión xa arrunfando na pista de cemento, dura e ríspeda, querendo alzar o voo de paxaro xigante. Os avións paxaro fan ruxido metálico ao voaren e non se saben apousar nas árbores para colleren folgos. Tampouco non fan niño. Que o fado o ampare, e os cuxiños, e a xente que anda soa polo mundo, que a boa estrela a ampare. Vou ler dous fragmentos de Memoria do Corpo, o último poemario de 2018, Premio da Gala do libro ao mellor libro de poesía do ano ese ano. É un libro de memoria con todos os sentidos. O primeiro poema fai relación a Grecia actual e a súa desgracia dentro das coordenadas do capitalismo que nos come. Titúlase Nova ceguda a Sócrates. Tal vez algo afectado polo virus do marketing, pero tamén por sede de aventura, apunteime a unha axencia de viaxes e fun parar a Grecia. Non medían o tempo por calendas, acaso por vergoña nin se me deixou ver Anaximandro, o sabio heterodoxo que destruíra a máquina dos deuses para mover as cousas polo ceo. Homero, o venerable, ese tampouco me acudiu á cita, tal vez apercibido da destrucción que humilla. Pensando nel, pensei no paradoxo dos mitos fundadores que sosteñen o lume cando non queda nin fogar nin casa. Todo se me cruzaba nas virtas do arquipélago e vin que outros e mesmos poderes milenarios en enésima dose suministraban a ceguda a Sócrates. Cambiei na ceca pesetas moi valiosas por aprezados dracmas. Desde a praza Sintagma, a bella Demos asistía á estafa dos seus gobernos cómplices e presentía troicas coa bella cruz xermánica. En acción preventiva, a humanitaria Europa habilitara museos historiados para o expolio dos nobres fundamentos. Non quedou pedra boa sobre pedra, un desdentado Partenón de dores exhausto contra as illas. Quixen ver nas ruínas o vello deus mariño, decrépita saudade, de Hölderlin saúda, e que o Peloponeso renacía en trigueiras, e que loitaba Esparta, que florecía Atenas. Non vin reverdecidos aí os xardíns de Xonia. Por Delfos e Epidauros, Corinto e Cronea, baixaba a volta unha canción doída. Entre abatidas glorias, oín grallar os corvos. Saúdo no regreso os novos gregos, pois esta historia incumbe aos infelices e sei que o pranto ás veces se pode volver ira.
Na intemperie da unión, cruel paradoxo, peregrinan nas marxes riadas de expulsados coa casa nas maletas. O Mare Nostrum é foxa de cadáveres e hai meniños que nacen xa coa morte nos ollos. Acaso os cans da vida deberan ensaiar as novas artes de compoñer a pólvora? O segundo texto, que ten moito que ver con esta memoria do corpo, é unha teoría de capas superpostas, de modo que somos un folio en branco, enchido pola experiencia vital, que se o pregamos ao medio, a primeira parte do folio correspóndese case paso por paso coa segunda. Teoría de capas superpostas. Dato histórico, lévedo de materia prensada polo tempo, ese rumor cribado de ruídos, el repertorio complexo de palabras que fuches ordenando, amolecendo, lento, nas papilas e logo deglutindo, asimilando en cerebral mandato. Así mesmo se imprimen tamén acaso inzadas de múltiples erratas que irás rectificando de paso, connotando co estilo propio de todos os sentidos, modo en que os sons do mundo no verso acomodados poden cederse ao tracto de novos usuarios. Cara mudable e máscara a palabra, permeable, pervertible, maleable, tecido tenue, impresionado en láminas, ora nacendo, ora necrosándose. Explica o proceso en teoría de capas superpostas, que é lei acreditada para calquera tipo de cambios e de medras. Se dis feira do monte, nome que evoca as troitas nos remansos da boca da lagoa que te reclama aínda, non mentas nin evocas compra-venda, negocio e regateo, porque che remanece por baixo desde os pousos como primeira capa que se activa a navalla pequena que teus pais che traían para labrar espaus, os calcetins de punto para lucir nas festas e as galletas María de paquete, melindres e rosquillas e laranxas, recendo de laranxas que aínda non sabías propiedade de cítricos, mais si de bezo ansioso de froita prohibida, carne zumosa, viva, de olores e sabores lacrados que te tentan. E cando dis Amberes, non se amosa de pronto a cidade industriosa dos canais, tampouco o Benelux e a bella liga hanseática, senón que vela estampa do Porto en branco e negro que o manuscrito escolar reproducía. Así constan os nomes no breve dicionario en edición antiga ata que a vida lles vai sumando estratos. Para non poucas cousas, mellor verás canto máis atrás mires. E nunca é certo que quen recorda sempre se equivoca. Solovio luciu sempre moitas capas, vivas todas e activas, que era sabio con todos os sentidos. Na cidade de Amberes deu remate a un periplo de itinerante cosmopolitismo oindo unha cantiga nun pesqueiro galego. Coñécese que a capa máis entrañada e atávica o determina no seu regreso á terra. Repara que os ruídos do mundo non afogan a música de fondo que revela as orixes. A ti pásache o mesmo cos vellos pentagramas de palabras que fuches imprimindo na película virxe orixinaria.